De unha urbanización desde un porto deportivo, desde centros comerciais absolutamente innecesarios, porque se están cargando o comercio local e tradicional, que é o que dá ademais riqueza e vida, e o que dá unha diversidade. É dicir, estamos pola defensa da diversidade a todos os niveis. E aquí hai un pouco de todo, hasta hai unha planta de jazz. É unha maneira de visualizar o traballo feito ao longo de todo un ano, e un pouco unha culminación. Tamén hai que ter en conta que estamos en plena campaña electoral, e isto de alguna maneira tamén algunha xente a desmobilizar, sobre todo porque eu creo que tamén é unha cousa que hai que dicir moi claramente, que nós non temos por detrás, aínda que o maior vexe por aí a Alcabandeira, nós, o sea, a rede Galiza non se vende, non é unha rede partidaria. Non temos ningún partido, ningún sindicato que lle dea, digamos, unha base organizativa e incluso unha base de convocatoria a nivel de xente. Somos grupos que traballamos exclusivamente na defensa do medio ambiente, cada un no ámbito que lle corresponde. Pero non temos ninguna organización política por detrás, precisamente porque do que se trata é de que este movimento non se manipule. Creo que somos todas e todos conscientes de que este é un traballo longo, moitas veces moi calado. A nivel agrario hai unha agresión tremendamente forte o que é a terra agraria, o que é pois ao poder continuar traballando como labregos e labregas. Temos o conflito todo das minas na Terra Chá, que a pesar de que acabamos de gañar o primeiro contencioso que interpuxemos na concesión de licencias nun concello en concreto, pois a amenaza sigue aí e non sabemos aínda hasta cando. Por outro lado, estamos encontrando con unha presión fortísima tamén a nivel da terra agraria en canto á forestación de terras agrarias, que a pesar de estar prohibida por lei, a administración mira para outro lado, non está facendo absolutamente nada, e estamos atopando que este ano, o que vai de ano, foi nos últimos tempos un dos anos onde máis se plantou con eucaliptus terras agrarias, non? Entonces, bueno, para nós é fundamental defender o territorio, defender a terra. Nós estamos xa falando no Sindicato Labrego Galego dunha ocupación da terra agraria por parte das multinacionais, e para nós neste momento é clave esta batalla, non? E, bueno, que en eso, pois, podemos falar dos eólicos. Hai unha ocupación da terra, está nos impedindo, a xente moza que se quere instalar está impedindo acceder á terra, e a xente que xa estamos na actividade agraria témolo moi difícil para aumentar a nosa base territorial. ¡Caña, caña, caña! ¡A mafia inmobiliaria! Primeiro de nada, as persoas tomar consciencia do que é realmente a agresión ao territorio, porque moita xente non o ve como unha agresión propiamente dito. Entón, que se tome consciencia que ás veces por ter aire acondicionado na casa, pois temos que ter 2 eólicos chantados ali nun monte, non? Entón, ata que as persoas tomemos consciencia de que hai cousas que sí que nos afectan e que podemos solucionar nós, pois ata aí está un pouco complicado. Por iso estamos aquí hoxe. Seguimos contestando que as cousas non mudaron, sino ao contrario, agravaronse as problemáticas ambientais, agravouse a rapiña por parte do sistema capitalista de todo o que é colectivo, de todo o que é público, e realmente a situación da xente común, da xente como a que fai parte de Verde Gallo ou calquera de outros colectivos da Rede Galiza non se vende, é cada vez peor, e creemos que se non nos movilizamos van pasar por riba de nós e non vai ter solución. Porque nos van a construir un parque eólico, isto se vai sumar a 2 proxectos de parques industriais. Entón, vai se colocar en zona de rede de Montes de Morrazo, que é protegida polas normas urbanísticas provinciais, e nos consideramos que Morrazo está moi saturado de
a nivel de costa, o único que nos queda ceibe así o monte e queremos defendelo. Regalamos, sin problema ningún, aquí estamos, Bloque Socialista Popular, o 22 de maio, imos gañar. E a espita que desatou todo foi o do polígono eólico que aprobaron o anteproxecto de colocar ali 37 megavatios, pero a Serra do Galiñeiro ten moitas ameazas, desde canteiras, unhas ilegais, outras mal restauradas, mal aproveitamento do monte, unha silvicultura sin regular, pistas por todas partes, vehículos a motor pois por calquera lado, sin organización e sin control. Do Galiñeiro vive en certos aspectos todo Valmiñor e outras poboacións adxacentes, non? Porque, por exemplo, todas as aguas que temos en moitas parroquias do Valmiñor baixan do Galiñeiro, e aparte un referente paisaxístico para non só para o Valmiñor, sino para a Louriña, para Vigo. Fálase de que é un sector estratégico e non sabemos para quen é, bueno, ou si sabemos para quen é estratégico, pero non pos habitantes da serra que viven alrededor da Serra do Galiñeiro, porque os que explotan a enerxía eólica, por exemplo, no caso da Serra do Galiñeiro, a empresa pois ten a sede en Nueva Jersey, Estados Unidos, e o accionista mayoritario é un banco suizo. Galiza non se vende! Galiza está a sufrir un saqueo social e ambiental a todos os niveis, mantido por un modelo económico e social inviable que destrúe ecosistemas, acaba coa biodiversidade e produce miserias e condicións sociolaborais de esclavitude para as persoas. Saquean os recursos naturais para o beneficio privado duns poucos cobizosos, sen ter en conta a destrucción do medio ambiente e o que vai quedar para as xeracións futuras. Estes individuos que saquean, depredan, expolian, usurpan e desmantelan a nosa terra, teñen nomes e apelidos e forman a clase política corrupta de todas as administracións, banqueiros, empresarios, en escrúpolos e xuíces e fiscais comprados. Son culpables de enriquecer a base de perder o territorio e comprometer a nosa xente, culpáveis de cobiza insaciable, culpáveis da nosa esclavitude e de pôr en marcha e manter de xeito forzado este sistema insostible, culpable en definitiva da nosa ruína, por un cambio de modelo económico e social baseado na xustiza, na solidaridade entre as persoas e os povos, na armonía coa natureza, no equilibrio entre o uso dos recursos naturais e a súa protección e no respeto por a nosa cultura e todas as demais. Parecen moitos, pero non o son, non somos máis. Parecen fortes, pero precisan de nós. Por un futuro que é noso, movámonos, informémonos, xuntémonos, resistamos, rebelémonos, loitemos, denunciemos, defendámonos, mobilicémonos, imaginemos, creamos, traballemos, actuemos, fagamos posible esta terra viva e vivida, digna que todos e todas queremos. Goberne quen goberne, Galiza non se vende!
Goza con Pedro Reganosa. Goza, goza, goza con Pedro Reganosa. Goza, goza, goza con Pedro Reganosa. Goza, goza, goza con Pedro Reganosa. E aproveitando que temos aquí ao noso candidato, por favor, vai nos explicar cales son os nosos puntos principais do noso programa. Que se abran as aguas, por favor. Por favor, fálelle a súa xente, don Pedro. ¡Bravo! Bueno, vou a ser breve porque as circunstancias climáticas así o mandan. Vou ser breve, sempre te vou decir: votádeme, ala, deica logo, chao, chao. Por exemplo, empezaremos polas rías galegas, esas rías que están tan desaproveitadas. Propoñíamos facer un porto deportivo, unha regasificadora e unha piscifactoría en cada ría galega. Como di o lema, ninguna ría sen piscifactoría, ninguna ría sen piscifactoría. E igual que falamos das rías, falamos dos ríos, os ríos que tamén están desaproveitados. Se agora non temos troitas, pa que os queremos? Hai que poñerlle en coros os nosos ríos para que sean proveitosos. Como dicía a gran Rosalía, ¿era Rosalía? Sí, pues era eso de un río, miren coros, un río, miren coros, un río, miren coros. Era Cunqueiro, creo, Sí, bueno, nada, seguimos porque en cada vila, en cada pobo, aí está, gaiteiros, non poden faltar os gaiteiros. No, pois dicía que en cada pobo, en cada concello, imos poñer un paseo marítimo, haxa ou non haxa mar. Sí, porque a nós impórtanos moito o litoral. Claro que sí, como di o lema, litoral, que gran fabada, litoral, que gran fabada. E si, vai chegar o AVE. Se nós chegamos ao goberno o 22 de maio, o AVE chegará non no 2015 ni 2018, chegará nos primeiros 100 días de goberno. Claro que sí. E poñeremos un AVE de ida e outro de volta. E para que sea moito máis rápido, aproveitaremos o trazado do Camiño de Santiago, que non hai máis que pedras, pois poñerlle vías, hombre, claro que sí. Bueno, e seguimos, porque agora hai moito teatrillo, hai moita cultura desta. O que fai falta en Galicia é infraestructura, como di o lema, menos cultura e máis infraestructura, menos cultura e máis infraestructura. Bueno, seguimos, dame que o punte que chove moito. La con encendible, ahora xa. Como non, imos a propoñer que se acelere o cambio climático para que deixe de chover en Galicia, home. Claro que sí, porque todos podemos ter un clima mediterráneo e todos podemos ser corruptos, sí. Porque a corrupción non debe ser un privilexio dunhos poucos, sino que todos e todas podemos ser corruptos. Para esta nación, máis corrupción. Para esta nación, máis corrupción. Bueno, amigos, tamén xa para rematar, imos recuperar os proxectos de centrais nucleares para a Mariña Lucense. Sí, e logo faremos un irmanamento castillo